conto, 2 e 3 contos, imos contar hoxe. Eu recordo algunhas cariñas das que están aquí, porque xa o ano pasado vos contei uns contos. Pero este ano non traio os mesmos, traio outros diferentes. E de feito, o primeiro conto vai a ser neste autobús tan chulo que temos aquí. Alguén sabe o que pon aquí? Desgatiñas viaxeiras, porque así se chama o conto que imos ler agora. Dixo que os polviños máxicos tampouco. Que podemos facer para que saia? Bueno, eu creo que eso lle gustou tanto que este conto vai sair para fora. Conocedes este conto? Entón, tedesme que axudar. Porque se xa o sabedes tamén, eu creo que... Como se chama esta nena? Esta nena é a troglodita. É a troglodita. Ai, a troglodita. Como está duro? Ese vosa mudiño está hablando, biches. Guai, Ai!